Boa tarde e benvidos ao segundo dos 4 encontros sobre a Escola Galega que organiza La Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Eu son Sara Carreira, xornalista, e hoxe estou nun sitio maravilloso, nunha biblioteca escolar, a do CEIP Lamas de Abade, en Santiago. E de iso imos falar das bibliotecas escolares que non teñen nada que ver, de seguro, co que os recordamos, a xente que ten certa idade. E para falar diso, teño 5 persoas expertas comigo para que nos expliquen que son as bibliotecas hoxe. Temos con nós a Susana Castro, subdirectora xeral de Centros da Consellería de Educación, responsable das bibliotecas. Boas tardes, benvida, Susana. Tamén está con nós unha asesora de bibliotecas escolares que xa veremos que é un perfil moi importante, moi interesante dentro da función de que se prevé facer o que se está a facer nas escolas, que é Paz Fernández. Boas tardes, Paz, e benvida. Grazas. E, por suposto, estamos no CEIP Lamas de Abade, temos a nosa anfitriona con nos, a directora do centro, Mar Rodríguez. Moitísimas gracias, Mar, por acollernos aquí. Nada, moitísimas gracias a vos e a todos. Moi ben. Esta biblioteca que se chama o Recuncho do Abadiño, un pouco no xogo do nome, ten un coordinador, todas as bibliotecas o ten, en este caso é Fran Varela, que tamén está con nós. Boas tardes, Fran, benvido. Hola, boas tardes, grazas. Benvidos vos aquí. Para rematar este grupo, temos a unha persoa que nos vai ofrecer unha visión moi diferente das bibliotecas escolares, porque aínda que son a coordinadora dunha biblioteca escolar, non é de rapaces pequenos, senón de un centro de formación profesional, solo de formación profesional, o CIF Compostela, e ademais ela, antes fora a coordinadora dunha biblioteca dunha escola de idiomas, co cal temos casi o abanico completo de posibilidades. Ela é Merce Teijeiro. Boas tardes, Merce, benvida. Hola, boa tarde. Moi ben. No ano 2003, a Consellería de Educación, naquela época creo que era Celso Currás o conselleiro, decidiu apostar claramente por as bibliotecas escolares como un recurso moi importante nos centros educativos, pero non só porque tiñan libros e fomentaban a lectura, obviamente, sino que tamén eran, laboratorios creativos, eran centros que tiñan unha dimensión social da contorna, eran centros de transformación, o querían ser naquela época. E o primeiro que se fixo nese 2003 foi crear a asesoría de bibliotecas escolares, de aí que eu dixera antes que a figura de Paz Fernández, do traballo de Paz Fernández, é dun colectivo moi importante e trascendental na historia das bibliotecas. E a partir de aí foi andando a cousa. Primeiro se digitalizaron os catálogos, se ofrecieron a formación nas bibliotecas para os plans de formación do profesorado, se fomentou a lectura, obviamente, e chegou no 2005 o Plan B, que é o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares. E precisamente do Plan B, que é o xerme do que temos hoxe, que hoxe é unha das ollas da coroa da educación galega, as bibliotecas, do Plan B, quero preguntar eu a Susana, que é, cantas están, cantas bibliotecas, como é a situación? Pois, efectivamente, tal como comenta Sara, no 2005, logo de que no 2003, efectivamente, se creara a asesoría de bibliotecas escolares na Consellería, decidiuse apostar por promocionar e fomentar e atender as bibliotecas escolares a través do que se denominou Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, que o primeiro plan, efectivamente, se convocou no ano 2005, e que posteriormente ese plan, que é a xoia da coroa dentro de todos os programas e accións da Consellería en prol das bibliotecas escolares e do fomento da lectura, pretendía e sigue pretendendo impulsar aqueles centros educativos que presenten proxectos dunha biblioteca escolar dinamizadora, que se entenda como centro de lectura, información e aprendizaxe, como centro e como espacio para investigación, para o traballo colaborativo, para compensar as desigualdades, que se fomente a lectura, que se fomente a escritura. O Plan B empezaron 30, 40 bibliotecas en Galicia. Porque empezou no 2005. Claro, en Galicia hai 1.100 centros da escola pública, que é unha cantidade que todo dimensiona dun xeito sorprendente para nós. En este momento son
765 centros educativos. Xa creceu o Plan B. Sí, creceu o Plan B dende 2005. E porque todos os anos, efectivamente, se van incorporando e van continuando os centros que xa están integrados, porque é un avance para incorporar novos centros, pero tamén unha continuidade dos que xa forman parte do Plan B. O Plan B, ademais, é unha especie de contrato-programa, na Consellería funciona moito, do contrato-programa de eu che dou diñeiro, che dou cartos ou recursos. O que é o Plan B é que é un proxecto, un programa que está moi estruturado, moi definido, no senso de que se oferta ou se propón aos centros integrarse, pero se propón con unha estrutura moi concreta, moi definida, con unhos requerimentos e unhos condicionantes para os centros que teñen que cumplir e que teñen que cumplir a través do proxecto da memoria que sempre presentan. A memoria as presentan os proxectos, tanto os centros de continuidade como os centros de nova incorporación, é dicir, e se avalía esa continuidade ou esa incorporación. Sí, eso é un dos éxitos do propio programa. Efectivamente, que se continúa seguindo eses centros, se continúa asesorando eses centros, pero tamén avaliando a actividade que siguen desenvolvendo todos os cursos. E dentro do programa do Plan B está o Plan LIA, que eu non teño moi claro, bueno, agora sí porque o explicaron antes, pero non o sabía moi ben. É un pouco ao revés, non? É dicir, primeiro empezou o Plan B no 2005, pero posteriormente o que se decidiu dentro da Consellería é estruturar todas as accións en torno ás bibliotecas escolares e o fomento da lectura, digamos, nun paraugas máis amplio, que se chamou Plan LIA, é dicir, o Plan B forma parte do Plan LIA. E o Plan LIA é, en este momento, aglutina a todas esas accións, todos eses proxectos que se fan dende a Consellería dirixidas ás bibliotecas escolares. O primeiro foi no 2010-2015, o segundo Plan B, o segundo Plan LIA 2016-2020, e en este momento toca a seguinte fase que xa se comezou no 2021-2025. Eu teño unha pregunta, se hai 1.100 centros e hai 700 largos no Plan B, que lles pasa aos que non queren, aos que non están, porque son moi pequenos? Bueno, hai un pouco de todo, non? Porque, como che decía, hai uns requerimentos que non todos os centros teñen as posibilidades ou non están... Non é a aposta do centro. Non teñen a formación, porque tamén se ten que recibir formación, se ten que adaptar esa estrutura que, de todos os xeitos, sí consideramos que estamos tendo éxito en ese sentido, porque creo recordar, se non Paz corríxeme, que os centros de infantil e primaria andan en este momento alrededor do 70% integrados no Plan B, estou falando dos centros públicos, e o 80% no caso dos institutos de educación secundaria. Entón, para nós, eso xa é un éxito. Claro, evidentemente, 700 centros facendo calquera cousa é moi interesante, e, ademais, se calquera cousa é este tipo de bibliotecas que xa verán como son. A pregunta que teño para Paz é o lóxica, é asesoría de bibliotecas escolares, é un equipo de xente moi importante e fundamental, é o piar do que veu despois, pero que facedes? Cantos sodes? Como funciona? Ben, cando se iniciou a asesoría de bibliotecas escolares estaba unha persoa só, no ano 2003, Cristina Novoa, que se ven de xubilar este ano pasado. Agotado. No 2006 se incorporou outra persoa máis, o sea que xa eran dúas persoas. Ata 2013 non houve ninguén máis, 2013 3 persoas, e no 2015 xa pasamos a ser 4 persoas, e despois se foron incorporando hasta 8 que estamos agora. Eso é artesanal, o sea, as 8 persoas que están na asesoría coordinades o traballo das 700 bibliotecas. Sí. Increíble. Sí, bueno, é dicir, o noso traballo, por un lado, un traballo chamémoslle burocrático no momento en que nos planificamos, organizamos moitos dos programas e damoslle esa cobertura necesaria administrativa para que os programas vayan adiante, e por outro lado tamén facemos o seguimento dos programas, é dicir, que nos entendemos que no seguimento dos programas seguramente está tamén parte do éxito, no sentido de que os centros, as escolas, as bibliotecas que se están vendo, é dicir, que están sendo acompañadas, moitas veces, ao mellor na medida que nos gustaría, porque é limitada, é dicir, hai 4 persoas dentro da asesoría que si teñen parte do seu cometido de visitar os centros, hasta hai 4 anos non existía. Entón, era moi difícil tamén achegar aos centros e estar
como estamos aquí agora vendo unha biblioteca, que previamente esta biblioteca tamén se viu aquí a asesorar e demais, pois para que se integrase no Plan LIA.2. E, bueno, é dicir, parte do noso traballo sería ese crear, obviamente, con recursos que son dotados da propia Consellería, recursos económicos, pois senón isto non sería posible. Obviamente, todo non sería posible. E, bueno, pois o que facemos é ir artellando todos os diferentes plans. Dende o seu nacemento ata o final, que para nós, creo que concordan as miñas compañeras, é apaixonante, poder acompañar nesa aventura aos centros. E como é a aventura? Porque, claro, isto é, digamos, estamos a falar de o que fai a administración, pone os andamios para facer un programa, pero despois chega a realidade, que sabemos que non sempre ten que ver co que está escrito no papel. Eu preguntolle a Mar, bueno, como é, que cambia ter unha biblioteca deste nivel nun centro, pois, frente a unha biblioteca estándar, como considerábamos nós, pois unha biblioteca con libros nunha balda, e unha mesa, unha silla incómoda e pouco máis. Que cambia? Pois cambia todo, efectivamente. A vida do centro cambia totalmente. O que falábamos antes, nós pertencemos a Plan B, é dicir, si que estamos no plan de mellora de bibliotecas escolares, e a parte estamos no LIA 2. Non, claro, que supuxo eso, unha transformación terrible no que era a vida do centro. A ver, a biblioteca que estades vendo nestes momentos é un motor, un eixo, un corazón que vertebra a todas as aulas do centro. Aquí os nenos, non hai un aula, non hai os nenos veñen das aulas. Entón, claro, o equipo de bibliotecas da Consellería, aquí hai un equipo de bibliotecas, vale? Un equipo que, como decías antes, Fran é o coordinador, e despois hai 11 persoas ao rededor que todos os días están dinamizando todas esas actividades que propoñen ali. Cantos rapaces hai neste colexio? 728. O sea, 700 rapaces e 11 persoas dinamizando, usuarios, que son usuarios profesores, do día a día, ¿no? máis os profes, que somos nestes momentos 44, é dicir, que hai que dinamizar a eses nenos, é dicir, require unha organización por parte dese equipo, vale? Por que? Porque se levan a cabo, como decía Paz, un montón de actividades, vale? Pois desde os proxectos documentados integrados, nos fixemos un precioso que elaborou todo o centro, que recibimos un premio de asesoría tamén, que era Santiago Medieval. Transformamos todo o centro, claro, estamos en Santiago ubicados, transformamos todo o centro, vale? Entón, cada aula se ocupaba dun anaquiño dese proxecto. Ao final, a onde saliu? Os pasillos. Se transformou e se levou a comunidade educativa, asistiron os pais, se fixeron un montón de actividades, claro, eso dinamizado, efectivamente, por eses 11 profes, bueno, que daquela igual non eran tantos, máis, non, Fran, di que non, proxectos... Bueno, pero tendes máis que bibliotecas escolares, o sea, que asesoría, así que... Temos despois, fixemos outro proxecto documentado integrado das árbores... Pero, claro, espera, que eu quero que Fran me diga como é o día a día desta biblioteca. Que facedes un xoves como hoxe? Bueno, pois, a ver, por un lado tamén teríamos que distinguir un pouco antes da pandemia. Bueno, efectivamente, non, imos falar antes da pandemia, pensando que no futuro volveremos a facer o mesmo. A ver, nós, por exemplo, no momento que entramos no Plan LIA, que foi no 2018, bueno, sufrimos dúas transformacións porque ampliamos a biblioteca e no momento que a ver, nos xa era unha biblioteca que tiña moito movimento, moito, sobre todo a parte das sesións que cada aula ten que pode vir dentro do horario de toda a semana, cada aula ten asignado unha sesión para vir aquí, despois nos recreos é onde tamén se dinamiza e era máis libre para poder vir aquí, non? E nós xa tivemos que estar co tema dos aforos xa antes de que pasara o da pandemia, porque non cabía, claro, había solo un recreo, había solo un recreo, e entón, claro, eran daquelas xa podíamos ser 400 alumnos ou 500, e entonces pues viñan, entonces non... E que fan aquí? Nada, pois aquí, os rapaces sentan, poden ler... Aquí funciona moito, funcionaba, bueno, e sigue funcionando o préstamo,
É dicir, o préstamo de libros, o volumen de préstamo que hai é impresionante, é dicir, a costume que teñen xa desde infantil, de levar os seus libros para casa, co programa de libros que veñen e van, o tema de mochilas, a hora de ler, bueno, pois temos, é dicir, o volumen de préstamo é moi alto. Despois, a raíz de transformar un pouco máis a biblioteca, pois os recunchos de ciencias, o recuncho o muro de Lego, dos Smart Games, vir a consultar no ordenador para facer traballos, e, bueno, pois é un pouco... Tendes unha radio tamén, non? Temos a radio. Adscrita, con un estudo. Sí, temos... Aquí xa non había espacio para metela dentro, entonces, bueno, aproveitamos que a ampliación do colexio para poñela aquí mesmo neste mesmo pasillo, e entonces tamén pois empezamos xusto antes da pandemia, foi cando inauguramos a radio, aínda que xa fixéramos posteriormente, por exemplo, co proxecto que dicía co compañero de Radio Voz, Alberto González, xa fixéramos traballo de radio con eles, pero, bueno, o que é a propia radio que temos nós, pois viuse un pouco truncado ao principio polo tema da pandemia, e ora retomamos, e ora o que estamos facendo, porque somos moitos alumnos e co tema de aforos e demais, o que fixemos foi crear un club de radio. Igual que tamén creamos uns club de lectura, tamén creamos un club de radio para que, bueno, para que polo menos chegue o máximo número posible de nenos. Hai unha anécdota que contoume Mar que me parece moi interesante con respecto a isto de que a biblioteca no recreo non cabía ninguén xa, porque contábasme que unha nai estaba preocupada porque o seu fillo pasaba os recreos na biblioteca, entón, bueno, tiña un pouco de medo que o rapaz estivera só, que non tivera amigos. Contanos un pouco. Sí, chegou un día unha nai e dicir, mira, que veño preocupada, eu son orientadora do centro tamén, entón viña a min como orientadora, e que o meu fillo ven contando que está todos os días no recreo metido na biblioteca. Era un neno que viña de outro cole. Claro. É dicir, ese ano chegara de outro cole, non estaba... Non coñecía a biblioteca, dixe, ven, entra, mira a biblioteca, entra e di, esta é a biblioteca, non, pero ven, entra. Claro, por eso me di que ven, pero a biblioteca, como decía Fran antes, está todos os recreos cheos de nenos. Claro, es que o raro non vir, temos que cortar... Claro, efectivamente. Ela estaba preocupada porque estaba sola. Pois se ve que solo ojalá, ojalá. Non solamente, no caso das bibliotecas, estamos a ver unha biblioteca dun colexio de nenos pequenos, ata 12 anos, e, bueno, ten unha parte moi colorida, con moitas cousas de manipulación, un espazo maker, bueno, hai moitos espazos, pero que pasa cunha biblioteca que non é para rapaces pequenos? A biblioteca dun centro integrado de FP, que son só FP, ou dunha escola de idiomas, que busca un alumno deste tipo de centros que xa se non é adulto, bueno, pois é unha persoa, cando menos ten 16 anos, non? Que busca na biblioteca, Merce? Bueno, pois, de entrada hai que intentar atraer o alumnado, non? Porque un poquinho a experiencia que coñezo eu e da que fun así partícipe é a da Escola de Idiomas de Lugo, que pasou de ser un almacén de libros creo que nos coñecemos como biblioteca tradicional a un espazo agradable, como pode ser esta biblioteca onde estamos hoxe. Abríronse as vitrinas, os libros están accesibles, solicitouse o plan B, que se conseguiu, etcétera. Entón, como atraer alumnado dun centro que vai 2 horas cada 2 ou 3 días, vai e marcha. Entón, claro, é moi importante que a biblioteca este aberta moitas horas, tanto de mañá como pola tarde. Non é unha cousa menor ter aberta unha biblioteca, ten que haber alguén. Efectivamente, ten que haber un compromiso moi forte por parte do equipo directivo que apoie aos departamentos para liberar con horas que nos señan docentes para estar ali. Porque en estas bibliotecas non hai un bibliotecario, unha bibliotecaria como nos podemos recordar, é un pouco o que decían antes, non?
aquí neste colexio hai 11 persoas coordinadas por Fran, pero que entre todas fan os... Entón, claro, nos centros ocorre así, hai un equipo moi grande de xente moi comprometida, non? Claro, entón é moi interesante se a Biblio se convirte no eixe vertebrador do centro, con representación de todos os departamentos. Neste caso había persoas de todos os departamentos implicadas co proxecto Biblioteca, casi que cubríamos todo o horario lectivo, dende 9 da mañá até as 10 da noite, con bastante esforzo, pero había algunhas horas pechadas, e despois, non só iso, ter materiais atractivos, pois, por exemplo, publicacións divulgativas, tanto en papel como en enlaces que a escola pagaba as licenzas donde o alumnado podía ir a consultar, exposicións, darlle a voz ao alumnado, pois unha alumna de alemán presenta un libro, pois abrimoslle a escola, igual que as artistas da zona, exposicións, e moi importante, por exemplo, comentaba deso dos proxectos documentais integrados, empezamos a elaborar proxectos entre toda a comunidade. Entón o alumnado tiña que ir ali a buscar información e contrastala de forma crítica, non é só buscar información, sino que con esa información transformala para crear un documento interesante. E os clubs de lectura atraen moita xente. Contanos un pouco dos clubes de lectura, que é unha figura moi interesante, sobre todo na secundaria, en primaria tamén os hai, non? Pero na secundaria, bueno, pois os rapaces que lles gusta estar cos compañeiros e comentarlo, bueno, a quen non? A quen non está lendo un libro, quere ter a alguén para comentarlo, non? Claro, os clubs de lectura, por exemplo, nunha escola de idiomas, son unha porta á cultura deses países de onde proveñen os escritores e as escritoras. Entón, tamén ali creamos un club de lectura por lingua, un ou dous ou tres, porque, por exemplo, eu son profa de inglés e en inglés teñamos 4 ou 5 por niveis. E o que sí que había que explicar moi ben é que aquelo non era unha clase de conversa, sino que era un club para falar dunha obra. E tamén aí o problema tamén son os horarios, porque claro, fanse fora do horario lectivo, pero bueno, eu estou moi contenta porque hoxe en día todos eses clubs que puxemos en andamento siguen en funcionamento. E, por exemplo, un club de chinés, chinés é unha lingua tan difícil que se nos ocurriu, bueno, pois non van a ler en chinés, porque non poden os primeiros anos, pero van a ler un autor ou autora chinesa traducida ao inglés ou ao alemán, porque a maioría do alumnado que estuda chinés xa coñece outras linguas. E, de feito, este ano aplicaron esa fórmula na Escola de Idiomas de Coruña, que teñen un club de lectura en ruso, de autores e autoras rusas. Que interesante. Fala Merce de fomos quen de abrir a biblioteca á comunidade. Paz, ese é o éxito destas bibliotecas, el abrirse a todos os profesores, a todas as clases, a todos os nenos, ou cales son os factores de éxito? Ben, a ver, nos pensamos que desde a asesoría, desde a consellería, desde o propio programa, o que se fixo foi iso, promover ou provocar cambios nos centros educativos. Dende o programa se deseñou un modelo de biblioteca escolar que obviamente vai estar adaptado ás realidades de cada centro. Non nos gusta que as bibliotecas se clonen, cada quen ten a súa propia identidade. Entonces, eso que fixo foi crear rede, é dicir, o Plan B ou outros programas, incluso dos clubs de lectura, aqueles que xa teñen máis prolongación no tempo, pois o que fixeron foi crear unha rede que, dende logo, nos seguimos potenciando ao máximo. E a partir desa rede, pois tamén ven o éxito. Despois, xa o dixen antes, para nós é importante ten moita importancia a avaliación, quer decir, todo aquilo que se faga e que fan os centros e nos mesmos, pois ten que ser avaliado, porque é a única maneira de posibilitar un futuro. É dicir, se eu non sei
como fixen ata agora, nos, obviamente, tamén facilitamos ferramentas para facer esa avaliación. Se eu non sei como fixen, pois, moi dificilmente, pois, poderei avanzar, non? Entonces, e despois que os programas non son programas a curto prazo, ni siquiera son, o mellor, algún tipo de ocurrencia, perdonade a minha expresión, sino que son programas a medio e longo prazo, é dicir, teñen un percorrido longo, é dicir, aquela persoa que entra no plan de mellora, ou, perdón, aquela biblioteca que entra no plan de mellora, ou aquel equipo directivo que impulsa a entrada no plan de mellora, é dicir, sabe que eso é para que se entende como un selo de calidade, non? É dicir, dentro do sistema educativo galego, ter eso, é dicir, que vai ser entro nunha rede e que se vai prolongar no tempo, e que vou dar unha serie de pasos, non? É dicir, primeiro fago isto, despois fago outro, etc. E vou poder compartilo con outros. E despois hai outra, perdona, e a outra piar bastante importante a formación, que todos os nosos programas conlevan unha formación e unhas orientacións. É dicir, pois agora, o día 20, vamos ter a xornada de biblioteca, que este ano só pode ser un día, polas razóns, bueno, pois sanitarias, e vai ser a xornada de bibliotecas escolares. Hai 800 e pico persoas anotadas a esa formación. Un sábado. Un sábado, sí, fora do horario lectivo. Fora do horario lectivo. Que é un pequeno detalle que... E cada quen, pois o traslado a Santiago, pois corre pola conta de cada quen. É dicir, pero sí, pois hai 800 e pico persoas anotadas a vir, eu creo que tamén temos ganas de vernos e de compartir cousas xuntos. Entón, eu creo que son así pequenas cousas que dende os inicios do programa que se foron coidando moito, non? Claro, que unha cosa interesante falar de educación é dicir que dende o ano 2003 hai un programa en marcha, porque aquí en educación, sabedes vos mellor que a mí, que a continuidade é o que non existe nunca, non cambia todo, cambian os programas, cambian os currículos, cambian as leis. En cambio, neste caso, sabemos que dende o ano 2003 se cambiaron os conselleiros, incluso cambiou o acordo... Tamén é importante salientar iso, que independentemente de eso, efectivamente. Claro, me imagino que o mellor, máis ou menos, con máis ou menos esforzo, máis ou menos tamén é certo que a crise do 2008, bueno, foi un parón nas melloras, porque houbo recortes, pero digamos que sempre é un camiño hacia diante, non? De un esforzo mantido, sostido no tempo, eso pois ten estes froitos. Incluso o esforzo tamén que se fai por manter a propia asesoría, porque non somos docentes, as 8 persoas, e para nos exercer o noso traballo, pois hai outras persoas que están cubrindo as nosas prazas nun centro de ensino, se sea primaria, secundaria, ou que sexa, quero decir, sí que hai un esforzo para que isto se manteña e se incremente. Pero luce, o esforzo luce, que eso tamén está ben. Fran, que é o que máis gusta na biblioteca aos rapaces? Que é o que máis lles gusta? A ver, non é unha cousa soa, non? Eu penso que os rapaces atopan aquí na biblioteca un espazo para estar incluso con outros nenos de outras clases, non? Independentemente de facer as tarefas, que o típico que non se olvidou de facer os deberes ou quere facelos, pois é un espazo que estás cómodo, que podes buscar información, que podes ler, que podes xogar, que podes... É dicir, un espazo amplio e que eles poden descubrir moitas cousas, non? E que nós facilitamos esos pasos, non? Digamos que é un espazo tan grande, con tantas posibilidades, que é difícil que un rapaz non encontre un sitio onde estar a gusto, non? O poder disfrutar, de gozar dese rato. E logo hai un factor tamén, creo que é importante, que comentaba desde o principio, contaba Susana, creo, que é o factor de reducir a desigualdade social, non? A dimensión social que ten unha biblioteca. Que aquí, mira, por exemplo, nesta mesa multitátil, non todo o mundo terá a opción de ter unha tablet ou de poder dispoñer, non todo o mundo a mellor pode dispoñer, ou non é que, porque hai outras bibliotecas públicas, pero non todos poden a mellor, ou non queren, mercar libros. Entón, aquí, é dicir, moitos nenos levanse moitísimo, se miras o nivel de préstamo ao longo do curso,
É dicir, hai nenos que a mellor levan 20 ou 30 libros durante todo o curso. Claro. É dicir que... Pero ao marxe de cal sea a situación da súa familia. Exacto, non? Se non teñen cartos para libros, poden eso, poden estar con xogos, con Smart Games, consultar nos ordenadores. Ahora estamos empezando con impresión 3D tamén. Entonces, bueno, pois... A robótica ten un papel moi importante e moi interesante nas bibliotecas, e a robótica un pouco a linguaxe da futuro, a programación, e iso, ao mellor hai xente que pode mandar os seus fillos a unha clase extraescolar, outros non poden, entón teñen aquí, e teñen, nos programas da propia, en primaria hai programas moi potentes de robótica nas aulas, pero bueno... E daste conta despois que cando faz os proxectos ou faz vídeos ou estás na radio, cando empezamos na radio, ves que hai nenos e nenas con uns potenciais tremendos, é dicir, que a mellor sin... que a mellor dentro de X anos, pois esos son xornalistas, ou son comunicadores, actrices, actores, é dicir, que é unha opción máis que van a ter aí, non? Bueno, o que é certo é que o esforzo sostido no tempo que fai a Consellería e que fan, sobre todo, os profesores, toda esta rede que estamos vendo, ese traballo, que é moito traballo fora do mellor do seu horario habitual, ten un resultado moi positivo. Por exemplo, Galicia cambiou moito no exame PISA, no informe PISA. O informe PISA é certo que non todo o mundo está de acordo co que valora o que mide, pero se mide unha cousa o exame PISA, que calquera que quera probar a facelo, que está todo na rede colgado, hai que ler moitísimo. Para mí, o máis destacado, hai que ler e entender. É difícil para os rapaces aínda de 15 anos ler e entender. En cambio, grazas, eu penso, non sei, grazas a este tipo de programas, a este esforzo nas bibliotecas e a hora de ler, que os rapaces nas aulas teñan un tempo para ler todos os días, e eso, pois Galicia pasou en 10 anos de ter 479 puntos, que é un nivel baixo de lectura, a nota, digamos, PISA, pasou a 509, que é un nivel alto, non sei, a lo mellor Finlandia tiene 530, pero en España posiblemente 509, Castela León, Navarra e pouco máis, non sei. É dicir, a formación que reciben os rapaces sostidos ao largo dos anos mellora ao seu rendimento escolar, sen dúbida. Non é así, Susana? A ver, si estás falando... Ahora me dis que non, me matas. A ver, non, perfectamente. E esa evolución favorable, pois nesa evolución teñen moito que ver as bibliotecas, evidentísimamente, as bibliotecas escolares. Entón, como ti decías, ese informe PISA do 2018 deu uns resultados que situou en tema de comprensión lectora na posición máis alta a Comunidade Autónoma de Galicia, pois eso, no que ti decías, non? E tamén, estamos falando dun informe PISA que foi no 2018, non? Elaborado no 2018 e que se coñeceron os resultados, fai no 2020, non? Entón... En concreto, de 18 foi un pouco máis baixo, porque foi cando ocorreu isto de que en todo caso, xa te digo, en ese informe... No número 1 de estamos nos postos máis arriba en tema de comprensión lectora, igualmente. E aparte, en xuño deste ano tamén, me gustaría tamén facer referencia a que o Ministerio tamén dou a coñecer os resultados da estadística sobre bibliotecas escolares do curso 2019-2020, que creo que se publicou o 11 de xuño aproximadamente. Entón, leo porque quise recoller así algúns datos para comentar, porque pois aí, de todas as estadísticas que hai moitas interesantes e relativas a importancia e o labor fundamental que fan as bibliotecas escolares na nosa comunidade autónoma. De feito, é a primeira do Estado con maior número de bibliotecas en funcionamento, son as bibliotecas nos que se empregan e espacios que se empregan tanto para actividades de fomento de lectura como para fomentar a aprendizaxe e o desenvolvemento do currículo, e tamén en este punto, evidentemente a primeira do Estado, tamén contan con un número moi importante de clubs de lectura presenciais, penso que é a terceira logo de Ceuta e Melilla,
E despois no desenvolvemento de actividades, pois tamén en porcentaxe a primeira dentro do Estado en realizar actividades relacionadas co tratamento da información e a competencia digital, actividades en formación de usuarios, atención á diversidade, actividades culturais, encontros literarios, e, bueno, outras moitas cousas, como contar cun programa de radio escolar, en este caso, creo que é a terceira ubicada no ámbito e fora das tres primeiras, incluso as outras teñen un porcentaxe moito máis pequeno en relación a Galicia, por iso a importancia da radio como ferramenta pedagóxica que levamos implantado o programa desde o 2017 que está tendo moitísimo éxito. Radio na Biblia, hai varios programas de radio, non? O non? Non, o programa é Radio na Biblia, nos chamamos de Radio na Biblia e vemoslo convocando dende o 2017. Creo que hai 138 centros en este momento integrados no programa, porque igual que o Plan B, igual que, como vos decía Paz, moitos dos nosos programas, ou a maioría deles, os programas que se plantexan dende a asesoría, dende a consellería, pois teñen visos de continuidade, de seguir incorporando novos centros e tamén de continuar mantendo os que xa estaban integrados, e en este caso a radio un pouco na liña que decía Fran, que é unha ferramenta pedagóxica interesantísima para os centros, donde os rapaces e rapazas están desenvolvendo unhas habilidades de comunicación super importantes e moito na liña tamén de que tamén é unha ferramenta de que axuda a compensar esas desigualdades e a integrar un pouco todo o alumnado. Entón, bueno, eu creo que, sobre todo, bueno, pois eso, hai unha línea de un traballo importante dentro das bibliotecas escolares, porque se están ofertando un montón de recursos e un montón de ferramentas e os centros, as bibliotecas, os seus responsables están os aproveitando como elemento de motor e de dinamización dentro dos centros. Eu quería preguntarlle a Paz, imagino que pasa como en outros eidos da educación galega, porque a educación galega é punteira en España, ten a formación de profesores, a FP, hai moitísimos programas moi interesantes e moi importantes. Recibides preguntas de outros compañeiros de outras partes de España sobre como funciona, como levades a cabo estes proxectos? A ver, como programa de bibliotecas escolares prácticamente o único en todo o Estado, é dicir, hai algunhas propostas noutros lugares, máis ou menos, bueno, que con máis ou menos éxito e demais, pero dende logo concebido, como está concebido en Galicia, pois prácticamente non hai. Nós sí que, bueno, pois sí, temos seguimento por parte de algúns de profesorado, sabemos que a nosa páxina e donde no noso blog pois é moi seguido por moita xente. E despois, bueno, sí que temos redes de colaboración con outros lugares. Bueno, hai uns meses estiveron profesores aquí de Cataluña nesta mesma biblioteca, vendo o funcionamento da rede de bibliotecas escolares galegas. Despois, efectivamente, sí temos seguimento, o sea, obsérvannos, creo que obsérvanos. E, bueno, e nos participamos tamén en algúns foros, o sea, e aparte que participamos en foros de que nos convidan a diferentes lugares do Estado a dar charlas, e despois tamén, por outro lado, tamén formamos parte dentro temos outro tipo de foros máis oficiais, non? Estamos no Consello de Cooperación Bibliotecaria e en Cal Mais María. Dentro do Consello de Cooperación Bibliotecaria, que é del Ministerio de Educación, bueno, de Cultura, formamos parte do grupo de traballo da Senda 2030 e de Rural. A parte de estar na Comisión Técnica de Bibliotecas Escolares. Pois é un bo exemplo para o resto das comunidades. Hai unha enquisa, bueno, hai un estudio que saiu fai pouco, non sei quen de vos, me parece que fuches ti que me falaches dele, entón empecé a mirar a mí, saben que os periodistas, os xornalistas encantannos as enquisas. Unha das partes do estudo din que a que van os rapaces á biblioteca escolar. Entón, o 70% dos rapaces van a ler. Hai un 60% que tamén vai a descansar á biblioteca, eso é unha cousa moi interesante, non?
Para o 70% dos nenos e para o 90% dos profesores, a biblioteca é o motor da actividade do cole. Eso hai 15 anos non o diría ninguén, non? É moi interesante. Solamente son un 13% din que se aburre na biblioteca. Non sei, ese habería que saber quen é, a ver que se lle pode ofertar, porque xa non sei moi ben que queda por ofertar, non? Bueno, hai moitísimas cousas, por exemplo, que poden facer o traballo, que é un sitio cálido e acolledor, o 80% dos rapaces din que é un sitio cálido e acolledor, que descubren novos autores, que é un lugar de encontro, bueno, un lugar para crear, eso é moi interesante, non? A creación é ser un laboratorio de aprendizaxe, non? Que dicíamos ao principio, pero que lle falta a biblioteca escolar hoxe? Lle pregunto a Mara, a directora, non porque lle carezca, ou mellor teña ese problema, senón que lle falta xa a guinda, que é o que necesita xa que... A guinda que vemos que aquí temos de todo, evidentemente temos a radio, igual é potenciar un poquinho máis a radio. Como nos decía Fran, quedou aí a pobre, naceu en pandemia e tal, e agora sí que estamos dedicando, pois eso, desde Club de Radio, estamos ofertando agora que os alumnos de cuarto están dando todos os días o tempo. Claro, pero a radio nesta biblioteca, pero outras teñen radio dende hai moito, pero ti que cousa, por exemplo, querrías que te ofreceran dende a Consellería para a túa biblioteca? Como outro espacio máis, outro espacio máis, pois unha sala de edición de vídeo, grabación e edición de vídeo, porque é tamén un dos espacios que a biblioteca contempla. Moi ben. Efectivamente, por exemplo, Mercedes, que ao mellor tendes outras necesidades, que pensas que sería estupendo para a túa biblioteca que non o hai hoxe? Hoxe en día, bueno, é que de onde estou eu agora, no CIC Compostela, agora mesmo non hai equipo de biblioteca. Entón, pois, crear un equipo de biblioteca, poder poner en marcha o equipo. Ter suficiente profesorado para poder poner en marcha un equipo de biblioteca. Claro, pero, por exemplo, na túa experiencia na Escola de Idiomas, que che gustaría ter, que dirías, que se tivéramos isto sería xa? Pois necesitábamos sempre algún cacharrito tecnolóxico novo, pois si tablets, si algún ordenador novo, o que hai que estar, as bibliotecas teñen que estar no que demanda a sociedade nese momento, e claro, o nivel de transformación é tan rápido que ás veces é imposible, pero... Claro, xa vos veo aquí con cousas de realidade. Bueno, de feito, hai bibliotecas que teñen realidade aumentada, que teñen esas pantallas verdes para facer croma, para facer os vídeos. Neste estudio que pretendemos estaría o croma tamén. Claro, efectivamente. Efectivamente, a razón de vida, o croma. Claro, claro, o sea, pois, nesta enquisa do estudo que mirei, os rapaces piden, sobre todo, máis libros, o que máis piden, máis títulos, non lles chega, parece que hai moitos, pois se ven que o 65%, por exemplo, os profesores non, solamente o 40% piden máis libros, porque considera que hai moitos, pero bueno, os rapaces ao mellor queren máis variedade para ter máis, non onde elixir, pero tamén queren máis música e películas. A mí sorprendeume o das películas, porque eu non sabía xa que primeiro que os rapaces vean películas, xa me parece, porque non están acostumados a todo moito máis corto. E que formato teñen as películas? DVD. Nos os que temos son DVD e síguense movendo bastante. Fíjate. Que é unha cousa que me sorprendeu. Pero é o que comentamos, que é mellor moitos nenos que teñen opcións ahora plataformas de televisión, pero moitos a mellor siguen co aparatiño de vídeo, entonces, claro. Non, ao mellor as plataformas non teñen o mellor certo tipo de... Tamén estás un pouco a expensas do que a plataforma te ofrezca, ao mellor non é o que ti queres, non? Quero dicir que ás veces ocurre. Tamén eles piden videoxogos e cousas parecidas. O 40% dos rapaces e o 20% dos profesores piden videoxogos. Tamén tendes videoxogos nas bibliotecas? Neste caso non. Sí, existen bibliotecas que si os teñen. Pero teñen aí a Play na biblioteca? Teñen a Play na biblioteca? Teñen o espazo para
para os videoxogos. A min en este momento se me ocurre nun lugar tan extraordinario como é o refectorio do mosteiro de Celanova. Estaba pensando eu en Celanova, na biblioteca de Celanova. Na biblioteca de Celanova, eu creo que foron dos primeiros que tiveron videoxogos na biblioteca. Independentemente do espazo que o mellor non convidaría a eso, pero todo... Non teñen un sofá maravilloso. Son bibliotecas que están adaptadas a realidade do século XXI, non? Claro. Bueno, pero atraer a un rapaz a unha biblioteca con videoxogo, penso que é unha magnífica idea. Sí, eu creo que tamén aí forma parte tamén a educación en medios, non? Quer dicir, tanto que estábamos falando de cine e demais, pois aí temos unha parte importante de que nós temos que axudalos a que eles sexan lectores críticos ou espectadores críticos, non? Entonces é unha maneira, porque as seleccións que se fan, me imagino que as seleccións que se fan de videoxogos ou as seleccións que se fan de pelis e demais, pois obviamente hai un criterio pedagóxico que é importante, porque ás veces non o teñen noutros espazos. Claro, na casa ninguén sabe o que está a xogar o rapaz, non? Claro, é certo. E despois, que máis cousas queren? Outros queren que se amplíe o horario. Que horario ten unha biblioteca escolar? O horario do cole ten máis tempo para que veñan os pais, as familias? A ver, o horario do cole, nos, por exemplo, a biblioteca está aberta pola mañá, o que di a Fran, veñen de 9 a 2, teñen horas, cada aula pode vir, despois no recreo veñen, e despois está aberta pola tarde, de 4:30 a 6:30. Pero non hai cole? Non hai cole, pero hai nenos. A ver, coa pandemia non temos moita xente, pero antes, cando nós abrimos esta biblioteca, tiñamos 2 persoas pola tarde. Daquela eu estaba de xefa de estudios e evidentemente hubo que aumentar 2 probas, porque a mellor había 50 nenos pola tarde na biblioteca. Entón, claro, xa controlar non é que controles a 20, ahora temos un aforo limitado, pero había que limitar un pouco, porque estaba, a reventar a biblioteca. 50 rapaces aquí, se ocupan, non? Se ocupan, sí. Ademais, como non é un sitio para estar callado, que tamén hai... Bueno, efectivamente, moi calados non están, procuras que manteñan tal, pero eso, se van aos recunchos, xogan, están, que colaboran un con outros, están en grupos, fan actividades, se teñen que facer os deberes fan, van a ordenadores, usan as impresoras, sí, esas cousas se lle deixan máis ou menos facelas. E a posibilidade de promover, porque outra das cousas que eles, que propón, é promover actividades culturais, outro tipo de actividades, pois non sei, concertos, o que decía Merce da biblioteca da Escola de Idiomas, pero claro, son alumnos maiores que fan cousas, que teñen unha senda propia, pero nos colexios e nos institutos se promove ese tipo de actividades culturais, pois non sei, dende unha pequena obra de teatro, unha presentación dun libro. Como funciona, Paz? Bueno, eu creo que o que se promove no alumnado é ese desenvolvemento persoal, o desenvolvemento tamén social e, por suposto, desenvolvemento cultural. Falábamos antes de que as bibliotecas teñen que ser compensadoras de desigualdades e de que o acceso á cultura que sexa equitativo. Entón, eu creo que temos un labor importante, ou debemos ter un labor importante a hora de planificar as nosas actividades a que eso teña cabida, porque tamén o que decíamos antes, temos que favorecer, temos que axudar a que esas persoas que están en proceso de maduración ou mesmo van ser usuarios de cultura e tamén que sexan uns usuarios, non sei se é a palabra críticos, pero decir que, ou polo menos que sexan uns usuarios selectivos tamén. Bueno, que coñezan moitas cousas. E decir, dende logo, a extensión cultural das bibliotecas, eso existe, eu creo que prácticamente en todas as bibliotecas, pois o que decías ti, presentacións de libros, encontros con autores. Os encontros con autores funcionan moi ben, tanto en primaria como en secundaria. Ademais, en moitos institutos, na secundaria, van autores xoves, mozos, homes e mulleres, moitas mulleres, falan cos rapaces e, claro, están moi preto deles na idade, nas preocupacións. É impresionante como funciona ese feedback entre autores e rapaces.
O sea, nas propias bibliotecas fomentan. Dende logo é unha das maravillas do fomento da lectura, de que eles coñezan os propios autores e autores que están lendo. Algúns, máis coñecidos, outros menos coñecidos, e iso, tamén vivimos nunha cultura de seguir, de fans e demais. E nos, dende logo, tivemos unha experiencia extraordinaria cando se celebraron os 10 anos dos clubs de lectura, de que o vimos perfectísimamente como eles se facían seareiros, por así decirlo, daquel determinado escritor ou escritera. E como foi ese? A ver, contanos, Susana, como foi? Bueno, pois o que di Paz, que celebramos unha xornada con motivo do 10º aniversario dos clubs de lectura, Cando foi? No 2017, e celebrámoslo, normalmente a formación vai dirixida, evidentemente, ao profesorado, pero en esta ocasión pois acollimos tamén o alumnado de secundaria, porque si ben é verdade que hasta este curso pasado os clubs de lectura, a convocatoria iba dirixida ao alumnado de secundaria, de formación profesional. Este ano abrimos por primeira vez a primaria, porque tamén era víamos que era unha demanda e unha necesidade de continuar. Moitos colexios o fan. Entón, en esa ocasión sí que, a verdade é que tivemos unha grande celebración en Santiago, casi 1000 persoas entre adolescentes, rapazas e o profesorado, e con un montón de actividades e un montón, con unha programación bastante extensa, e donde os rapaces e as rapazas participaron de forma activa en todo o que se lles propuxo, con diversas temáticas, que, o mellor Paz pode comentar un pouco máis, e eso xa che digo que evidentemente parecía, que estaban ansiosos por ver a esa escritora, ese escritor, a ese autor, e o que decía ela de seareiros, ao rematar as ponencias, mesmo pedindo autógrafos, quero dicir, era un afán por estar con esa persoa que lle transmitía, e que esta ocasión era dentro dun ámbito cultural, dun ámbito de lectura, de literatura. Sí, claro, que pode ser unha cousa que parece allea á cultura, pero es que nos pasa a todos. Eu penso que se ti sigues un autor porque che gusta moito como escribe, a oportunidade de coñecelo en persoa sempre é atractivo. Para min, que son xornalista, cando ven unha persoa que a mí me interesa, son a primeira que digo, fago eu a entrevista, porque me apetece falar dos seus libros, non? Xa pertencer a un club de lectura, xa implica que xa os rapaces e as rapazas forman parte dun grupo que lles axuda a compartir esa lectura, a esa pasión que teñen pola lectura, e tamén é unha forma de socializar, de convivir, de estar con xente que gusta o mesmo que a ti. E en esta ocasión que os xuntamos a todos en Santiago, e foi unha grande celebración, a verdade que sí. Non me extraña. Xa estamos neste punto en que, digamos que o plan B, a rede de bibliotecas escolares é moi potente, está crecida, xa é unha rede forte, pero cal é o seguinte paso? Hacia onde van, contade, non sei, Susana, Paz, hacia onde van as bibliotecas? Pois un pouco xa a onde van e onde están indo xa, porque como te decía, todas as actuacións e os programas os vimos reflectindo, os vimos pensando en torno a un plan, en este momento estamos no plan LIA 2021-2025, que xa é unha realidade. Entón, dentro da continuidade de plans e programas, como Radio na Biblio, o Plan B, Biblioteca Creativa. Que é Biblioteca Creativa? Biblioteca Creativa é un pouco na liña de que falábamos antes, de que a biblioteca sexa o espacio que facilite a creatividade, a linguaxe e o pensamento computacional, e en este caso vai dirixido aos centros de infantil e primaria. Entón, un pouco continuar e seguir avanzando. Tamén falábamos antes, falaba Mar, de que son un centro LIA.2, que no seu momento denominamos así a centros que iban avanzando e iban sendo xa unhos referentes en canto ás súas actividades, a súa programación, a súa
forma de concebir a biblioteca, non? E continuamos co que chamaremos, ou estamos chamando xa Día.3, que siguen sendo bibliotecas con un nivel de excelencia, que cada un nivel de excelencia que van a ser, que queremos seguir reforzándoas para que se sean incluso un referente para as outras, non? E unha chamada para que as demais sigan por ese mesmo camiño, non? Pero, bueno, non só Pero que tendes en mente para o camiño? É dicir, vale, seguir en esta línea e seguir avanzando e completando que o 100% das bibliotecas conten con recursos necesarios para atender o alumnado, continuar en integrar máis centros no Plan B ata poder chegar ao 100% e formar xa a rede ao 100% dos centros, co 100% dos centros. Non olvidarnos tampouco de centros que ao mellor non están integrados no Plan B, pero que sí consideramos que deben ser atendidos e de feito xa están sendo atendidos, como os centros, as bibliotecas escolares dos centros do medio rural, que, aínda que non estén integrados no Plan B, pois tamén reforzamos con unha acción, concretamente este... Si, hai pouco vin, no... Hai pouco, en abril, maio deste ano, nos diriximos a centros, unos 117 centros aproximadamente, para que ti, un pouco na línea que ti decías, desa demanda de recursos, de fondos ou adaptación incluso de espacios, mobiliario, etc. Unha acción desde a Consellería para potenciar esas bibliotecas e que sexan o motor e o elemento dinamizador dentro dos centros. Seguir avanzando tamén nunha biblioteca que compense desigualdades e unha biblioteca inclusiva. Inclusiva, esa parte que iba a preguntar. Claro, que tamén xa dentro nestes anos vimos facendo accións específicas dirixidas a que as bibliotecas conten con recursos, con materiais adaptados a todo tipo de alumnado. Entón, tamén fai pouco, fai un mes aproximadamente, tamén en centros de infantil e primaria, que recordamos 780, 81 centros, tamén se dotou dende a Consellería de orzamento para que puderan adquirir tamén materiais e fondos para que sexan accesibles para todo o alumnado. Na escola galega, na escola pública e concertada, está integrado, máis do 90% dos rapaces con necesidades educativas especiais, que é un arco amplísimo de rapaces de todo tipo, que teñen, incluso problemas puntuais, por exemplo, un rapaz que ven de fora, que non manexa o idioma, é dicir, hai moitísimas singularidades dentro dos rapaces de necesidades de apoio educativo, pero si é certo que están todos na escola ordinaria, por chamar de algún xeito, hai moi poucos en centros especiais. Claro, eles son usuarios tamén das bibliotecas, dende rapaces que teñen problemas de visión ou problemas de aprendizaxe de calquera tipo. Por exemplo, Fran, nesta biblioteca, que tendes para fomentar, dende o punto de vista da inclusión? Que cousas fixeches? Nun primeiro momento, a sinalética. É dicir, nós temos todo con a parte da sinalética normal da CDU, temos tamén con pictos. Pictogramas, que é especial para os rapaces TEA, tanto nas entradas como na sección nos fondos. Si que TEA é espectro autista, porque nos damos por sentado que siente. Claro, nós despois temos aquí nesta zona de aquí, un apartado con fondos de lectura fácil, para nenos, o que decías ti, a mellor nenos que veñen do estranxeiro ou nenos que teñan unha necesidade propia. Despois, libros por exemplo, nós temos alumnado con TEA, con unha nena sorda, entón temos libros en lingua de signos. É dicir, intentamos que polo menos os fondos, despois tanto aos ordenadores como eso, é todo táctil. Entón, facilitar todo eso. Facilitar, claro, a cuestión da inclusión é precisamente esa, que ninguén pense que ten un espazo para él, sino que poda disfrutar de todo, porque está todo adaptado para todos. Xa estamos rematando, está acabando o tempo, que pasou, como sempre, volando. Eu quería que me dixeras un titular de que destacaría cada un de vos da biblioteca escolar hoxe. Como resumirías a alguén de fora que é unha biblioteca escolar? Mar, contanos, ti que lle dirías a alguén como é unha biblioteca en formato titular, breve? Breve.
pois un lugar de encontro para relacionarse co resto dos compañeiros do centro. Moi ben. Pois eu creo que é o corazón dos centros, o motor dos centros. Si, o do corazón do centro, eu creo que cando coñeces unha biblioteca ou funcionamento, é certo que é o que bombea, o que dá forza a todo. Ti, Paz, que dirías? Bueno, pois un pouco na tendencia que estamos seguindo agora, pois ese centro creativo de aprendizaxes, que é un pouco o noso futuro tamén. Si, que tamén é unha novidade, porque pensar que a biblioteca é para moito tipo de aprendizaxe é cando menos raro, para nós. Sí, pero bueno, aquí se desenvolven moitas habilidades. Ajá. E Fran? Bueno, por non repetirme un pouco, pois eu iríame máis a unha biblioteca compensadora das desigualdades sociais e inclusiva. Claro que tamén é certo que xa o comentamos aquí en Mercedes, ti que dis? Un espazo híbrido aberto a toda a comunidade educativa. Pois sí, parece que sí. A verdade é que eu lles convido, se poden, acudir a un dos colexios dos seus fillos, dos seus netos, e coñecer un pouco a biblioteca, porque é un espazo cheo de color, con recunchos maravillosos, uns sofás, os de secundaria teñen uns sofás que dices, quedo aquí xa, que me recollan. É certo que é un espazo moi diferente ao que nos coñecemos. Espero que con este pequeno coloquio a xente coñeza un pouco mellor ese recurso que temos en Galicia, que temos na educación galega e que é fabuloso. E, xa non queda máis que despedirnos e convocarlles ao seguinte coloquio, que se a biblioteca é unha cousa espectacular, que cambiou moitísimo nos últimos anos, pois non lles quero contar o que é a FP, que é do que imos falar o vindeiro encontro, que a formación profesional é outra das xoias que temos na educación galega, que en moitas partes de España miran para nós, e que temos que presumir e ter orgullo das cousas que facemos ben, se hai que decilo, se din. Entón, hasta o vindeira ocasión, e moi boas tardes. Grazas.